Rápido de Bouzas impúxose o Verín na duelo da zona media da tábua. Os vigueses seguen rendibilizando o máximo os seus goles. O único deste encontro chegaba no 40 da primeira metade. Centro de da Barca e remate de volea de Jaco. Gran xogada en equipo dos de Pablo Díaz e fantástico remate do extremo esquerdo vigués. O Verín non fixo méritos para empatar. A única ocasión clara foi este testarazo de Fran. O balón non entrou. Aínda que o golpe se o levou o Rápido, o peor parado do encontro foi o Lemos. Os monfortinos sitúanse como pechacancelas despois de caer en Bouzas por 3-0. No minuto 20, Ferreiro facía o primeiro tanto e só 3 minutos máis tarde, Michi deixaba o encontro sentenciado. Gol con fortuna de Michi, que sería emulado a 15 minutos pro final polo seu compañeiro Jaco. E está claro que a sorte lle dá a costas ao Lemos. O equipo de Fuertes conta por derrotas todos os seus partidos como visitante. O Rápido de Bouzas puxo contra as cordas o Cidade de Santiago, que acabou apañando un punto. Os locais adiantáronse con este golazo de Jaco, unha volea extraordinaria dende a frontal da área. Vai empatar o Cidade neste lanzamento lonxano de Gonzalo de falta directa. Volverían a coller a dianteira os de Bouzas. Remata o dianteiro centro Tomás e sorprende a Ian Macai. O Rápido saboreaba a victoria cando Efrén profundiza e Marcos Suárez lle rouba a carteira ao defensa local. O final, empate a 2. Nin co apoio de seareiros tan peculiares como este, con camisola e todo, o Alondras é capaz de facerse forte no seu campo. Derrota por 1-0 ante o Rápido de Bouzas. Encontro de rivalidade xeográfica no que Santi Domínguez protagonizaba a primeira ocasión. Faltoulle pegado ao Alondras xusto que tivo o Rápido de Bouzas. No minuto 31 da primeira parte, a asistencia de Cés non a desaproveita Jaco, establecendo 0-1. Tanto importantísimo pro Rápido na súa pelexa por fuxir dos postos de descenso. Jaco coa súa perna esquerda definiu con contundencia e puxo o partido onde soñaban os de Pablo Díaz, porque se algo lle está a costar os de Juan Carlos de Andrés é darlle a volta aos encontros como local. Tiveron a posesión, pero inquedaron pouco. A mellor ocasión foi dobre, primeiro Arón e logo Jacob a porta baleira, erraron diante de Gael. O Alondras atopou un Rápido moi serio atrás e que mesmo puido ampliar a súa vantaxe. En contragolpes como este, dispara Mauro, resposta por tiro Nando, e logo Ita non resolve aínda que a xogada xa estaba anulada. Victoria vital do Rápido e novo tropezo do Alondras no Morrazo. As pombas do Baltasar Pujales trouxeronlle sorte ao Rápido no seu duelo contra o Cerceda. É que aos 5 minutos xa se poñan por diante os de Pablo Díaz. O balón, tras o saque de banda, chega a Jaco, que consegue bater a Christopher con este acrobático remate. Houbo polémica na área local por unha posible man de portas, protestada polo Cerceda pero ignorada polo árbitro. O Rápido seguiu creando perigo á contra. Christopher consegue despexar o disparo de Jaco. Nos últimos minutos, máis goles. O segundo do equipo vigués, obra de Jaco novamente, tras un contragolpe no que colleron o conxunto visitante desprotexido. Pero o Cerceda aínda tivo tempo para a reacción. Desta vez o colexiado si decretou penalti por man de Ita, e Felipe conseguía recortar diferenzas dende os 11 metros. O Cerceda tentou prolongar a súa xeira de 7 encontros sen perder, pero o marcador do Baltasar Pujales xa non se moveu. As tardes de fútbol de terceira en Bouzas quedaron garantidas para a vindeira temporada, porque o Rápido derrotou nun duelo directo pola permanencia a Ordes, e iso que Javi Angeriz adiantou moi cedo os coruñeses. No minuto 2 funcionou a estrategia dos visitantes, na que o central Angeriz establecía o 0-1. O Rápido de Bouzas ia darlle a volta ao encontro na segunda metade. No minuto 13, Cés establecía o empate a 1. Media punta os de Pablo Díaz, onde se aproveitaba un sensacional envío de Cristian. Con igualada no marcador, os dous equipos tiveron ocasións, pero foron os locais os máis atinados. De novo asiste Cristian e quen define desta vez é Jaco. Era 2-1 pros de Bouzas. Jaco, xogador clave no rexurdir dos de Bouzas, fixo todo ben, controlando e definindo con precisión. Tampouco ia estar nada mal o gol da sentencia. No minuto 86, xogada persoal de Calo. O dianteiro dos de Bouzas faino todo e vai marcar un gol de bandeira. Sensacional Calo, que desbordando con calidade pechaba o encontro. 3 puntos e media salvación pros de Bouzas e máis sufrimento que lle vai tocar Ordes. Ese puido ser o resultado no Baltasar Pujales, pero o Real foi de 1-0 favorable ao Rápido de Bouzas diante do Lalín. 3 puntos que logrou nunha xogada que nace nun fundo oscuro. Remata Cés, non atalla Javi o porteiro do Lalín e culmina Xacobo. Unha carambola festexada de xeito especial, o protagonista tirado polo chan polos seus propios compañeiros. E a partir de aquí, minuto 4, o centro de atención para Brea Peón, o árbitro.
Gol anulado ao Larín por fora de xogo posicional. 2 minutos despois, outro tanto anulado, pero o equipo local. E como non hai 2 sin 3, o Rápido tamén se quedou coas gañas de festexar este gol no desconto da primeira metade. Os locais tiñan todo reparado na segunda parte para conseguir un mellor resultado, pero o Larín non se rendeu e tivo algunha boa ocasión. Esa que fallaron casi todos no tempo de desconto. Ninguén acertou a rematar ben esta xogada na área visitante. Parecía rugby, pero ao final os vigueses suman 3 puntos que aínda non os salvan dos postos de descenso. E gol a prol do Rápido de Bouzas. Estaba costándolle moito traballo o equipo ourensán sacar adiante o partido nun momento ademais no que estaba con 9 futbolistas sobre o terreo de xogo por mor da lesión de 2 xogadores. Unha falta lonxana botada por Carlos Velaíba e o balón rexeitado polo travesseiro non chega a tocar a... O Rápido de Bouzas deu un importante paso cara a salvación tras derrotar o Vilalonga en San Pedro por 0-2. Dende o inicio, os de Juan Carlos Andrés crearonlle bastantes problemas polas bandas a un Vilalonga mermado polas baixas. Pero a pesar da súa superioridade e de gozar de varias ocasións claras, nin Jaco nin Nacho Franco estiveron atinados antes do descanso. Pero no segundo tempo, esa amplitude no xogo tivo a súa recompensa. Primeiro avisou Cés no minuto 56, con esta cabezada a centro de Jaco que detivo César. E 5 minutos máis tarde, Pablo lograba marcar o 0-1 nunha xogada similar. Nesta ocasión, o centro dende a dereita é de Nacho Franco. O cadro que dirixe Gavileis tivo o empate na xogada seguinte. Diego Blanco tentou a vaselina ante a saída de Gael, pero o esférico non entrou de primeiras e tras uns segundos de suspense o bote levouno por riba da portería. Nacho Franco, sen dúbida o xogador máis activo do partido, tivo un par de ocasións máis para incrementar a vantaxe visitante, pero non estivo atinado cara ao gol. Si o estivo a hora de centrar. Xa co tempo cumprido, serviulle un balón en bandexa a Jaco para que metese o definitivo 0-2, mentres a defensa do Vilalonga quedaba parada pedindo fora de xogo. O Rápido de Bouzas sumou a primeira victoria de Liga no Xosergiz. O Verín, no que debutaba Tonino como adestrador, marcou o mellor arranque do partido. Unha falta botada por Olía topou un testarazo de Mario que marchou fora por pouco. De seguido, logo dun córner, chegaría o gol local nunha acción que culminou o argentino Lucas Basualdo, que se incorporou ao equipo ourensán desde o Lemos. Pero ainda no primeiro tempo, o Rápido de Bouzas deulle a volta ao partido. Nunha pelota pendurada na área local apareceu a testa de Jaco, adiantándose a acción do guardarredes Piollo para mandar a pelota a rede facendo o primeiro dos vigueses. O gol descentrou Verín, que só 6 minutos máis tarde, no 35 desta primeira metade, encaixaría o segundo, logo dunha boa acción de ataque viguesa, que culminou Víctor despois dun servizo de Rubén. Ainda nesta primeira metade, os vigueses disfrutaron de algunha oportunidade máis para aumentar a vantaxe no marcador. O Bouzas sorprendeu Narciz pola súa boa colocación sobre o céspede cun excelente manexo de pelota no arranque de liga. No banco do Rápido de Bouzas, Juan Carlos Andrés, a escasos metros, no visitante, no balondras Freddy, dous técnicos que formaron tándem nos últimos anos dirixindo os do Morrazo. No seu primeiro duelo como rivais, saiu victorioso que máis o necesitaba. Primeira victoria de Juan Carlos Andrés tras 4 partidos como técnico do Bouzas. A saída fulgurante ao Rápido e a topar cedo recompensa. Minuto 2, xogada de contraataque que conduce Jaco. Chega tras inmediacións da área, o seu centro caza o Cés para facer 1-0. Os de Bouzas amosaban a contundencia descoñecida para esta xornada. Nun equipo sen dianteiro centro puro, Cés, un media punta, convertiuse ante o Alondras nun 9 demoledor. O xogador máis avanzado Rápido e a volver resultar letal no minuto 24, balón área, e Cés marca un gol de bandeira. 2-0, o sistema defensivo do Alondras víase superado nas aparicións do Cés. O porteiro Nando nada pode facer ante un remate tan colocado. A facilidade que tivo Rápido viviu a súa excepción nesta falta que colga Víctor Besada e Jaco non define. O Alondras prácticamente non había noticias. Os de Freddy acusaron e moito a baixa o seu xogador máis desequilibrante, Santi Domínguez. Marón, tras testarazo de Edgar, pudo reclutar distancias. O que puido 0-2-1, pasou o 3-0, minuto 38. Falta executado por un especialista, Víctor Besada.
porteiro Nando. Queda de pedra, diferencia de 3 goles, encontro prácticamente pechado. Víctor Casado, xogador criado na Masía, sorprendeu o guardarredes visitante. A partir de aí, o Alondras buscou reducir diferencias, pero completou unha tarde de falta de pegada. Antes do descanso, lanzamento con moita intención de Arón. Despois da regulación, Freddy deu entrada a Jaco e Caloi. Este último ia dispor de 2 ocasións realmente claras. A primeira no minuto 57. Por centímetros, aí se este remate. E de novo Caloi a comprobar que non era o seu día a 10 minutos por final. Un erro inexplicable, cúmulo de infortunios. No co balón vai o pau, o rexeite ás